Din os nacionalistas de Vilagarcía que os orzamentos da cidade chegan tarde na recta final do ano. Pola contra, celebran que as súas achegas supoñan unhas contas máis sociais que apostan pola cultura e con investimentos máis realistas para todo o concello. Son os orzamentos con un carácter totalmente social, con un carácter que pon as persoas no centro e, sobre todo, os orzamentos que define o que é o modelo de cidade de Vilagarcía, non? Un modelo de cidade verde, un modelo de cidade inclusiva que é un pouco a política que o BNG sempre demanda, non? As contas acadan os 39,4 millóns de euros, salienta o acordo acadado no capítulo de investimentos con 3 millóns de euros. Actuacións non moi grandes, explican, pero moi demandadas pola veciñanza das distintas zonas do municipio. Os orzamentos de 2025 non están enmarcados, como en anteriores ocasións, por a existencia de obras faraónicas, sino que responden máis a necesidades sociais como a seguridade viaria, o acceso aos servizos como o do saneamento, a mellorar o estado dos viais en moitos lugares do noso municipio, preferentemente no rural. Entre esas actuacións, un primeiro paso para a rehabilitación do balneario da Compostela co acordo entre BNG e PSDG de que se converta nunha escola de hostalería. Está en un estado de abandono lamentable e, polo tanto, hai que recuperar a súa fachada. Falamos de 2025. No 2026 sigue sobre a mesa traballar con institucións públicas e privadas do mundo educativo como Xunta de Galicia, universidades ou incluso sin descartar outras entidades que desenvolvan unha tarefa educativa para seguir incidindo na cuestión da formación en hostelería dese espazo. Ademais, como medida estrela, un gravame ás vivendas de uso turístico para tentar poñer coutos elevados alugueiros na cidade. Iso ten que salir, e ese foi o compromiso da alcaldía antes de que remate o ano. Antes de que remate o ano, pois hai unha serie de revisión das ordenanzas fiscais e, polo tanto, aí debe ser incluída baixo a fórmula, como digo, que sexa máis a caída que nos dote de seguridade xurídica. E aínda que son conscientes os nacionalistas de que hai cousas pendentes do acordo orzamentario do 2024, poñen xa a vista no 2026. No acordo asinado este luns cos socialistas xa se plasma o compromiso de aprobar esas contas do ano que ven no primeiro trimestre.